Como cada ano, a Mancomunidade do Salnés non falla a súa cita en Fitur. O organismo comarcal centra parte dos seus traballos na promoción turística da comarca e a Feira de Madrid é un escaparate sen igual. A Mancomunidade presentou en Fitur as súas rutas xacobeas. Todos os produtos asociados ao Camiño de Santiago que temos na nosa comarca, variante espiritual, ruta do Padre Sarmiento, Navega el Camino e Camiño a Orixe, todos os produtos que inglutinan a orixe de todos os camiños, e, bueno, foi unha presentación que gustou, participou con o noso delegado territorial da Xunta de Galicia, Luis López, e tamén fixemos a presentación do novo vídeo de Floreano e Monchiña, esta vez percorrendo a variante espiritual. O obxectivo é que a xente coñeza a Ría de Arousa e a orixe do Camiño de Santiago. Co obxectivo de difundir que a orixe de todos os camiños de Santiago están na nosa ría, co cal, evidentemente, na nosa comarca, e tamén na comarca veciña de Arousa Norte, bueno, presentamos unha síntesis de todos os produtos que tiñamos elaborados a nivel audiovisual. A promoción do Camiño tamén ten como obxectivo que a xente se achegue á comarca do Salnés e coñeza toda a súa oferta turística. Bueno, pois o que tratamos é de xerar a curiosidade de que a xente coñeza a orixe de todos os camiños, a importancia da Ría de Arousa, que é fundamental, é unha ría que ademais é navegable os 365 días do ano, que é un paraíso natural e que a xente, bueno, pois, de calquera das súas formas faga o camiño, pero non solamente o camiño, que veña de escapada de fin de semana, con amigos, con familiares, é dicir, que veña ao Salnés e disfrutar de todo o que lle podemos ofrecer. A presenza en Fitur tamén permite á Mancomunidade reunirse con representantes de outros países e ampliar a súa promoción internacional. E despois a nos permite, neste caso, retomar contactos que tiñamos moi avanzados, sobre todo co mercado chino. Este ano nos centramos moitísimo en retomar todos esos contactos, tanto coa Oficina de Turismo de China en España, que teñemos moi boa relación, como tamén cos medios de comunicación chinos. Entón, xa diseñamos unha liña de colaboración para este ano para retomar o que é a promoción de turismo internacional. As expectativas da Mancomunidade do Salnés para este ano son moi boas. Se a pandemia o permite, coa celebración do Xacobeo e a chegada do AVE a Galicia, dende a Mancomunidade agardan superar os seus récords de visitas.